O Concello de Boiro celebra o primeiro trofeo de baloncesto feminino que terá lugar este venres día 26 de setembro ás 8 da tarde no pabillón da Cachada de Boiro. O Celta Selmar vai xogar contra o Universitario de Ferrol. Así o comentou Denis Pombar, membro da directiva do Clube Santa Baia de Boiro. Este partido forma parte do proxecto de difusión do baloncesto na comarca barbanzana. Presentar o primeiro trofeo de baloncesto feminino, Concello de Boiro, patrocinado polo Concello de Boiro e polo restaurante Arume. Neste partido enfrontarase o Celta Selmar de Liga Femenina 2 contra o Universitario de Ferrol de Liga Femenina 1. Queríamos agradecer tanto a Nacho Silva como ao alcalde a súa presenza, bueno, a presentación e o seu apoio incondicional desde o primeiro momento para que se pudera levar a cabo esta iniciativa. Este trofeo e outros que esperemos que podamos levar a cabo en Navidades ou a vindeira tempada son parte do noso proxecto de difusión e promoción do baloncesto en Boiro, pero tamén no resto da comarca, así como a maior colaboración co resto de clubes da ZOA para intentar promocionar, por un lado, o baloncesto femenino, pero facendo un especial e hincapé no baloncesto femenino. Bueno, comentar que Nacho é un adestrador moi xoven, como se pode ver, pero que está dando os seus primeiros pasos no baloncesto profesional dentro do Celta, unha estrutura que leva moitos anos, aparte das seleccións galegas que desde fai varias tempadas ven ostentando o cargo de adestrador ou de segundo adestrador. O adestrador da categoría feminina do Celta, que estivo ademais 2 anos na Federación Galega de Baloncesto, tamén asistiu ao encontro que tivo lugar esta mañá no Concello, onde non se esqueceu de agradecer aos colaboradores pola iniciativa e ademais dixo que para Vigo é un prazer poder xogar contra o Ferrol. Nacho Silva, como forma de agradecemento, entregou unha camiseta ao señor Dieste. De Boiro e al club por haber montado esta, bueno, tener iniciativa para organizar este torneo. Y nada, para nosotros desde Vigo es un auténtico placer venir hasta aquí a jugar contra un rival de mucho nivel como es Ferrol. Y nada, poco más, le trajimos un detalle al alcalde, una camiseta, y nada, le hacemos la entrega como muestra pues, de... ¿Sí? ¿Después? Pues bueno, sí. Como muestra de agradecimiento. Pues, como queréis, los de la tarde. Como queréis, bueno, ¿vale? Después hacemos una señal. Pues muy bueno, bien. Muchas gracias. Nada, para... Que la uses. Es de mi talla. No sé. Bueno, del ancho puede ser. Juan José Dieste comentou que a iniciativa que se está a levar a cabo dende a Concellería de Deportes do Concello permite que máis dun milleiro de rapaces poidan practicar deporte. Díxose sentir orgulloso ademais por poder contar cun partido onde ambos equipos gozan dunha alta categoría, pois o Celta estivo durante 15 anos en Primeira División. Sen embargo, o alcalde aproveitou a ocasión para facer un chamamento aos clubes de fútbol da comarca, no que participan máis de 400 rapaces todos os anos e no que ata o de agora non se conseguiu nada relevante a pesar de ser este deporte no que máis cartos invirte. Evidentemente, levamos varios anos donde o deporte é un tema estrella en Boiro e, sobre todo, gracias ao seu traballo, ás iniciativas de clubes como o Club de Piragüismo, o Club de Remo, o Club de Voleibol, o Club Deportivo Boiro e outros tipos de deportes que fan posible, fan realidad que este sea pues, un tema estrella, por os éxitos acadados, por o traballo realizado e, como non, por a cantidad de rapaces, máis dun milleiro de rapaces practican deporte en Boiro. Gracias a esta xente. Este día, pois, un acontecimento pero tamén importante este trofeo, primeiro trofeo de baloncesto femenino no que xogan o Celta Selmar e o Universitario de Ferrol de baloncesto femenino que organiza o Club de Baloncesto Santa Baia. Dalle as gracias ao Club de Baloncesto Santa Baia por a promoción, por a dedicación aos rapaces e por estar aí participando en ligas federadas a prol do deporte boirense. Esta é unha iniciativa máis, o que pretendemos cando presentaron o proxecto é potenciar o baloncesto, en concreto que é potenciar o baloncesto femenino. A entrada ao partido vai ser de balde ata encher aforo.